Documento 57.260 sobre as actuacións que debe levar a cabo o Goberno galego en relación co déficit dos servicios sanitarios, sociais e educativos existentes nos concellos galegos da Montaña Lucense. Para a súa defensa, ten a palabra a señora Vázquez Verao. Ben, pois traemos a Comisión Quinta unha iniciativa que, dende logo, tamén sobarda o do que trata esta comisión, porque non só se trata de dereitos sociais, de dereitos sociosanitarios, senón tamén é unha iniciativa que incide na necesidade do equilibrio territorial galego, que tamén ten unha parte que ten que ver con economía e mesmo con ecoloxía. Que sucede? Pois que as zonas de montaña, e isto está recoñecido internacionalmente, son un valor para a humanidade, conservan endemismos a nivel ecolóxico, a nivel biolóxico, nun momento de crise ecolóxica, pois son unhas zonas que para a humanidade pois presentan unhas vantaxas que a unha humanidade, digamos, que se quixera a sí mesma, pois debería preservar. Tamén son zonas que no noso país é moi patente isto, conservan tradicións culturais que, tanto os valores ecolóxicos como culturais, quen os mantén son a xente que vive nestas zonas de montaña. Que sucede? Pois que vivir nas zonas de montaña, como todas as señorías son conscientes, impón uns condicionantes que para a prestación de determinados servizos, pois supón unha maior dificultade de acceso aos mesmos que noutras zonas, non? Vivir ali impón limitacións en forma de distancias, en forma de pois de falta de acceso a determinados servizos, pois que como pode ser a pediatría, que o que fan é que unha sociedade que queira preservar estes hábitats, que queira pois facer xustiza social coas persoas que vivan onde vivan, teñen os mesmos dereitos, deberá atender, non? Para nós o Goberno da Xunta debería compensar en maior medida os incombintes que supón vivir, incombintes entre aspas, que supón vivir en zonas de montaña para a prestación de determinados servicios, como tamén pois pode ser a internet, non? Así pois, no que ten que ver cos servizos de atención a dependencia, as zonas de montaña galegas, as de Lugo e Ourense, pois sofren especialmente carencias debido, por unha parte, a ese avellentamento que se acentúa pois coa marcha de xente moza desas zonas, así como polas súas menores facilidades para a comunicación. Estivemos reunidas con persoas da zona da comarca de montaña de Lugo que demandaban unha necesidade de ampliar o servizo de axuda no fogar na medida en que hai moitas persoas valoradas como dependentes, mesmo que teñen recoñecidas horas que despois non son quen de prestar os concellos pola situación estrutural que coñecemos de necesidade de aumentar o financiamento do SAF e de aumentar as condicións laborais para poder prestar ese servizo, e que o que sucede, como en moitas partes do país, hai persoas que teñen que estar moitos días que non poden sair da casa porque teñen que atender a persoas dependentes, en moitos casos pois teñen que atender a máis de unha persoa, e a realidade é que eso ao final pois é un círculo vicioso que fai que moitas persoas teñan, non poidan traballar, non poidan desenvolver un proxecto de vida máis alá de coidar de outras persoas sen as apoios suficientes da administración. Isto tamén ten que ver coa falta de centros de día e coa falta de desenvolver un modelo de centros de día que permitise unha promoción da autonomía persoal e un respiro familiar que non se dá na montaña, e así pois temos unha situación de baixos salarios que se acentúa, que ao final tamén se acentúa de baixas pensións, e que estamos pois nese perverso círculo de despoboamento e de afondamento na situación. Sabemos que nos van dicir que as horas do SAF aumentaron, que o servizo de axuda no fogar, que se presta a un montón de persoas, pero sempre se esquecen de dicir que nesa enquisa do IGE sobre autopercepción de dependencia hai unha porcentaxe significativa de persoas que demandan este servizo aínda non sendo dependentes, e que se debería atender, porque hai tamén esa parte do servizo que é de previr a unha situación de dependencia. E nos consideramos que os concellos deberían ter máis recursos, e isto pode fornecelo a Xunta para poder ofrecer ese servizo máis aló da prestación de dependencia, e que esas 53.000 persoas que se autoperciben como que necesitarían este servizo pois puideran ser atendidas. Ao final pois só se está atendendo un 44% das persoas que perciben que precisarían pois eses cuidados, non? Tamén
Sabemos que os problemas do Servizo na Axuda no Fogar, isto foi moi patente na comparecencia do presidente da FEGAMP na Comisión de Discapacidade, non se van resolver dun ano para outro, porque en primeiro lugar o primeiro que hai que facer é recoñecer cales son eses problemas. Hai un déficit de apoio aos concellos con financiación para as horas do Servizo de Axuda no Fogar. Hai, incluso cando teñen as horas suficientes concedidas, que non as poden prestar por falta de persoal. Hai unha precariedade laboral tremenda en moitos concellos das mulleres, sobre todo, que traballan no Servizo de Axuda no Fogar. E moitas desta precariedade ten que ver coa non compensación dos desplazamentos, isto é aínda máis grave nas zonas de montaña, nas que pois non se pode pretender ir dun domicilio a outro en 10 minutos en na maioría delas, non? Unha poboación moi dispersa. A realidade é que temos unha situación do Servizo de Axuda no Fogar no país que cómpre radiografiar, isto admitiu no propio presidente da FEGAMP, para ver cales son as necesidades e para compensar sobre todo aquelas zonas máis embellecidas, e que isto non ter, para determinadas zonas non ter as horas suficientes de Servizo de Axuda no Fogar, non ter servizos de centro de día, supón que vai haber unha parte da poboación que non pode prácticamente moverse do seu fogar por ter que coidar a outras persoas. Maioritariamente estamos falando de mulleres, pero nestas zonas de montaña estamos ver tamén a respecto de outras zonas que hai unha porcentaxe en aumento de homes de mediana idade que tamén están a facer este tipo de tarefas. Estáse creando, digamos, unha sociedade na que prácticamente a metade da poboación coida a outra metade, e isto, se non está apoiado pola administración pública, pois supón unha situación de continua caída demográfica e de afondamento dos problemas na montaña. Tamén temos, pois, nestas zonas un déficit de servizos na atención primaria. Hai prazas de medicina familiar amortizadas nos últimos anos en varios concellos, tanto das zonas montañosas de Lugo como de Ourense. Temos o conflito da pediatría en Trives, temos o centro de saúde de Navia, que precisaría, en realidade, outro equipa médica polas distancias, fundamentalmente. Temos no Courel, que durante meses, pois, ten que un médico ou unha médica desplazarse dun centro a outro da localidade, porque que aquí o que non se ten en conta para determinar os servizos na montaña son as distancias. Entre Folgoso e Seoane do Courel non chegas en media hora, a non ser que vayas, claro, moi rápido, pero por este tipo de carreteras non se pode pretender que estás nunha cidade. É tremendo desplazarse nun mismo concello, en moitos lugares supón case unha hora en chegar dunha punta a outra, cando hai, pois, por exemplo, que atender un domicilio. Isto supón moito tempo de descuberto da praza no centro de saúde, non? Polo tanto, nos consideramos que é preciso blindar os servizos sanitarios, sociosanitarios, nas zonas de montaña, atendendo a súa realidade. Unha delas fundamental é que son as distancias. Sabemos o complexo da situación da pediatría na medida en que se precisa un número, digamos, significativo de poboación a atender para poder ter unha praza que realmente, pois, que non perda a súa especialidade, digamos, pero podería ser, o que botamos en falta na pediatría na montaña é que o goberno galego nunca se preocupou de planificar e de distribuir os servizos, e que vai, pois, poñendo parches na montaña de Lugo. Pois vimos como houve moitas veces que desplazarse a Lugo cando faltaba unha praza en determinado concello, e houve que facer, pois, moitos quilómetros para poder atender as crianzas no servizo de pediatría. Logo falábamos da iniciativa que en que as residencias previstas pola Deputación de Lugo, no caso dos concellos de Lugo, non ían resolver toda a demanda de servizos, aparte que non eran prazas para dependencia, e que era necesario un entendemento entre administracións. Saudamos que na comparecencia de orzamentos do presidente da Deputación de Lugo se formulase esa proposta coa que concordamos, de que ten que haber un pacto coa administración da Xunta, que quen está obrigada a fornecer eses servizos para poder chegar a unha solución, porque é insostible, pois, dende logo a nós sempre non lo pareceu, pretender prestalas dende a Deputación. Seguimos vendo comarca a comarca, das comarcas montañosas, sí, do noso país,
Vemos, pois, que nos Ancares, en Becerreá, nin centro de día, nin residencia, nin nas Nogais, nin en Baralla, que, en Baralla sí, hai residencia privada, pero privada, non hai nada en Navia, en Baleira, centro de día, residencia que non chega. En Quiroga hai centro de día e residencia, pero no Courel non hai absolutamente ningunha praza. No Macizo Central temos residencia municipal en Manzaneda, fai falta centro de día. Acaba de abrir a de Chandrexa, pero logo dun periplo, temos que analizar aí tamén cousas. Trives e San Xoán de Río teñen residencias, pero San Xoán de Río é privada, Laza precisa residencia. Non hai servizos suficientes, nin sanitarios, nin de dependencia. Polo tanto, nos, o que propoñemos é, primeiro, pois, facer un mapa, e que é esencial, non? Facer un mapa, determinar as necesidades, establecer que como se van cubrir as necesidades de praza, tanto en centros de día como en residencias, como nos servizos de atención primaria, en as emerxencias, que tamén outro problema que teñen estas zonas, aumentar, por suposto, os fondos para os servizos sociais comunitarios, especificamente para o servizo de axuda no fogar, e logo tamén introducimos un debate que trouxo aquí o PSDG, a iniciativa... Sí, bueno, comento despois a iniciativa do señor Leiceaga, que nos pareceu que non foi suficientemente tratado, porque foi un debate no que o PP se dedicou a falar do Goberno Central, cando un debate esencial. Comento despois. Muchas gracias, señora Verao. Polo grupo do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra a señora Prado Cores. Bueno, pues estamos diante do que podíamos chamar un caso práctico, ¿no? Estamos falando dunha zona, quizáis podemos decir que das máis sangrantes, máis o que se acaba de escribir pode trasladarse a outras comarcas do noso país, ¿no? E un caso práctico, pois, das consecuencias de anos de aplicar medidas económicas non centradas no desenvolvemento do noso país, anos de desleixo, anos de non potenciar os nosos sectores productivos, anos de non actuar permitindo a desertización, pois, de zonas enteiras do noso país, non? Anos de non ofrecer alternativas para fixar poboación, nin ofertar emprego e posibilidades para desenvolver proxectos de vida dignos e estáveis. Entonces, anos de aplicar políticas que dan como consecuencia que non se fixa a poboación. Nada para reter esa poboación e nada para atender a pouca que queda, non? Nin tratamento para curar a enfermedade, que é ter un país con enormes posibilidades e potencialidades condenado ao esmorecemento, e nada para os cuidados paliativos, porque a iniciativa o que está demandando é, pois, que as poucas persoas que siguen vivindo nestas zonas que teñan un mínimo de servizos, non? E claro, aquilo do Partido Popular de que esta iba a ser a legislatura do rural, a verdad que dá bastante risa, non? A esta altura de casi que está rematando a legislatura, desgraciadamente dá risa, non? Nin residencias, nin centros de día, nin centros de saúde con persoal axeitado en número suficiente, nin colexios, nin infraestructuras viarias, nin infraestructuras de telecomunicación, si copagos e si barreiras e dificultades, non? Aplicación da lei de dependencia, repetimos máis unha vez, de aplicación progresiva, aprobada no 2006, empezou a súa aplicación, pois, dun xeito progresivo. Digo porque a verdade é que é un pouco cansino escoitar os datos que continuamente facilita o Goberno Partido Popular. Eu estou empezando a convencerme de que vamos ter que empezar a traer os datos, pois, da era Fraga ou da era prehistórica, non? Porque, claro, naquela había bastantes menos aínda sí, é que hai que tomarlo a broma, non? Porque sacar peito de que hai máis centros de día ou que hai máis cuestións 10 anos despois, cando se empezou prácticamente nesa época, pois, solo o fai que non ten nada que ofertar
pois do seu traballo, non? Bueno, pois unha aplicación de dependencia que sigue sendo claramente insatisfactoria, insuficiente, que non hai equidade pois no acceso aos servizos, que hai unha inequidade moi evidente dependendo da zona do territorio do noso país onde vivan as persoas, é así de claro pois que hai un investimento menor en Galiza tanto por habitante como por persoas beneficiarias, e que ademais o grave é que ese investimento vai disminuindo ano a ano, os recursos que aumentan pois son os de menor custe, péselle o que lle pese o Partido Popular, e os recursos que están aumentando son os de menor custe, como é a teleasistencia e promoción, ou moderados, como é a axuda no fogar, ou as prestacións económicas de cuidados no entorno familiar, porque se é a seguinte cuestión, e é que persoas que na súa pía teñen recoñecido pois un centro de día ou teñen recoñecido unha residencia, resulta que como as listas de espera siguen sendo brutais, o que se sacou da manga o Partido Popular é a prestación económica de cuidados no entorno, que darlle un cheque para que as persoas se busquen a vida, e con ese cheque a prestación que lle poden ofertar é menor a que tiñan recoñecida, porque dá para menos horas e menos atención. Un sistema de financiamento que fai que tanto os servizos sociais como a sanidade estea infradotada, e eu, sinceramente, non sei o meu asombro vendo ao Conxunto do Partido Popular e a Consellería de Política Social demandando entusiasticamente por parte do Estado que pague 200 millóns de euros que debe para en materia de dependencia, cando o Partido Popular votou en bastantes ocasións en este Parlamento a esa petición que trouxo aquí o BNG, empezando por a última vez que foi unha proposta de resolución no debate do Estado da Nación. Votan en contra, mas despois sacan peito pedindo cuestións que logo non fan. En resumen, imos apoyar esta iniciativa. Parece-nos de xustiza pois que a poboación, viva onde viva, teña dereito a acceder a recursos públicos, tanto sexa de benestar como de sanidade. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Prado. Polo Grupo Común da Esquerda, ten a palabra a señora Quinteiro Araújo. Grazas, presidenta. Concordamos coa iniciativa e tamén co que se está falando aquí, porque esta tan repetida legislatura do rural pois estáse amosando como a legislatura do abandono aínda máis grave do rural, e falamos tamén na iniciativa anterior a desatención e a falta de responsabilidade nos cuidados que precisan as persoas dependentes é unha situación xeral ao conxunto do país, pero é especialmente grave se falamos de determinadas zonas como son as zonas rurais e especialmente as zonas de montaña, non? Nos creemos que hai unhas diferenzas nos dereitos polo acceso aos servizos dependendo de onde vivas, como aquí se dixo, e isto pois debe rematar. E os servizos dos coidados e de atención ás persoas, pois unha dos eixos ou das características principais que deberían ter justamente é a accesibilidade cercana. Non é normal que as persoas teñan que sair do seu entorno onde viviron toda a vida para acceder a uns determinados servizos, non? Aquí xa se dixo o tema das residencias, pero tampouco é normal que por vivir en un determinado lugar non teñas acceso a un centro de día, non teñas acceso a un pediatra, porque os dereitos son de todas. Tampouco hai pola Xunta de Galicia ningún esforzo en favorecer os desplazamentos ou en comarcalizar servizos. Non estamos dicindo que teña que haber unha residencia, un centro de día, unha escola en cada un dos concellos galegos, pero que dende logo ten que haber a accesibilidade de todas as persoas independentemente do concello onde residan, non? E aquí, por exemplo, falouse do tema da axuda no fogar. Claro, é unha cuestión que xa se mencionou e falouse na Comisión de Discapacidade. É problemático en xeral, nas cidades é problemático, pero multiplícase por 10 se falamos de concellos, como decía a voceira do Grupo Mixto do Rural, onde os desplazamentos entre casas, o mellor, non son de 10 minutos nin de 15 minutos, sino que falamos de media hora. As traballadoras teñen que facerse cargo desas horas pola súa conta, algo que na nosa opinión é totalmente inaceptable.
Como digo, por moito que digan defender os servizos no rural, o balance é evidente. Hai un desmantelamento progresivo de escolas no rural, desmantelamento dos servizos máis básicos como o servizo de pediatría, e despois non se están cubrindo as necesidades que habería que implementar a maiores, como poden ser eso, prazas en centro de día, prazas en escolas infantís de 0 a 3 anos, prazas en residencias e as cuestións máis básicas. O único que se aposta por un modelo privatizador, onde sexan empresas privadas as que acaben dando estes servizos, pero que debe haber un esforzo público, porque de feito non sae máis rentable derivar a iniciativa privada. A Xunta de Galicia e os galegos e as galegas, que son de quen é o diñeiro público, están gastando máis en estes servizos privatizados que non se houbera unha verdadeira rede pública que chegara pois a todo o conxunto. Por iso nos, pois por suposto, imos apoiar esta iniciativa e, sobre todo, creo que a iniciativa dá para pensar que isto é unha zona concreta, pero que é a realidade destas, digamos que unha zona especialmente concreta con moitos problemas, pero que a realidade é xeral. Vivimos nun país que ten unhas condicións territoriais moi concretas e, obviamente, a planificación das políticas públicas debe ser pensada pois dentro desa complexidade e non únicamente pois pensando no eixo atlántico, como moitas veces acontece. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señora Quinteiro. Polo Grupo dos Socialistas de Galicia, ten a palabra o señor Torrado. Iba a decir a señora, disculpe, o señor Torrado Quintela. Gracias, presidenta. Bueno, dende o noso punto de vista coincidimos en algunhas observacións que se fixeron, xa co que todo o que se dixo, pero parece nos relevante algunhas observacións que se fixeron en cuanto a que isto é un problema de concepto e de modelo, ¿no? Ten que ver, hai un exemplo aquí hoxe debatido sobre a montaña lucense, pero é basicamente un debate sobre os servizos no rural. Este é probablemente un exemplo moi claro, porque recolle ou ten as características máis notorias de todas as circunstancias do rural, en moitas delas de unha maneira moi marcada, non? Casi exemplares, non? É unha cuestión, como decimos, de modelo. Básicamente, a distribución de servizos no rural ten que ver con este debate de modelo polo feito de que estamos falando de redistribuir ou non redistribuir. Cando falamos da redistribución de recursos, aportar segundo se poida, recibir segundo se necesita, que non é leninista, é unha cousa máis ben socialdemócrata, temos a capacidade de ser en certa maneira redistributivos e xustos. Básicamente o que estamos plantexando do noso punto de vista é que esta redistribución ten que ter que ver coa capacidade que temos de dotar de equidade no acceso aos servicios a todos os cidadáns de Galicia. Que defendemos no feito concreto? Defendemos que o anclaxe de servicios é moito máis útil que políticas únicamente fiscais, que están ben, pero deben de ser moito máis útil o anclaxe de servicios. As condicións laborais dos profesionais que se desplazan ou que están cubrindo prazas de difícil cobertura nos eidos dos rurais deben de ser mellores, debemos de saltarnos a ratios estandarizadas para favorecer o eido rural, debemos de impulsar, en definitivo, os servizos públicos, non? Esta discriminación positiva pois ten que ver con eso, con redistribuir. Básicamente, a redistribución ten que ver con eso, con alterar os criterios estándares para desequilibrar en favor de quen menos ten ou de quen menos pode ou de quen máis necesita. Os exemplos citaronse aquí, os hospitais comarcais están perdendo capacidade porque existiu un modelo que defende concentrar servicios nos eidos máis urbanos. O exemplo da atención do SAF é moi nítido, non? A maior parte dos concellos do rural son concellos pequenos, para os quais afrontar esa diferencia entre o que costa o servicio e o que os concellos poden aportar, o que a Xunta aporta, implica que entre un 30 e un 40% ten que ser aportado polos concellos ou, en algún caso, tamén polos usuarios. E, fronte a eso, hai que anclar servicios e hai que ser capaces de fixar poboación a través de fixar servicios, saltándose un pouco as ratios que moitas veces teñen máis que ver con entornos urbanos, onde prestar servicios é máis barato para a administración que no rural, onde sendo máis caro, aí hai que invertir máis. Se trata de invertir máis e non de facer que a xente gaste menos.
porque, primeiro, que os impostos cero son mentira, porque a maior parte dos impostos que pagamos os cidadáns veñen a través de impostos que non son reducibles do IRPF. Por tanto, xa non estamos quitando, é unha milonga extendida. E, ademais, porque impostos cero é unha definición de modelo ideolóxico, sí, pero non somos máis de ancrar servicios. Básicamente, porque o problema está que un cidadán teña un hospital unha hora e media, e danos igual que poida ter impostos cero e poder ir en Ferrari, pero o hospital seguirá estando unha hora e media. Por tanto, non somos máis de que poida ir nun coche menos luxoso, pero o hospital este máis cerca, e, polo tanto, teñamos máis capacidade de ofertar servicios. Trátase, polo tanto, de redistribuir, e o exemplo da montaña é clarísimo. Nos citamos moitas veces que non se pode estudar Galicia en un Google Maps e con unha folla de Excel, e este é un exemplo nítido. Vivir apegado a esa realidade demostra que as distancias non son iguais. Vimos vivir exemplos, non se trata de recuperalos excesivamente, onde os servicios sanitarios son máis complexos de ofrecer en entornos rurais que en entornos urbanos, e por eso hai demandas, e estou pensando no caso das ambulancias que debatimos onte sobre casos que tiveron fatais consecuencias recentemente en outros lugares de entornos rurais, porque precisamente as distancias non son iguais, porque non é o mesmo 15 minutos no entorno da Coruña que 15 minutos no entorno dunha zona rural, aínda que o midamos en minutos, porque as diferencias en canto o tempo empeora, en canto se fai de noite, son distintas nas carreteras, incluso aínda, como decía a señora Vázquez Verao, que aínda indo moi rápido ás veces as distancias non teñen nada que ver, e, polo tanto, temos que ter en conta esas cousas. Polo tanto, non somos partidarios de redistribuir, de que en termos xerais se faga unha discriminación positiva en favor do rural, e de que sexamos sinceros á hora de si queremos anclar servicios ou non, e non o transformemos nun debate de impostos cero ou non, que, ademais de ser falaz, non contribúe a anclar servicios, contribúe, cando deixamos de pagar impostos, sobre todo os que máis teñen, a perder servicios, e iso contribúe a perder o rural, e, por tanto, nos somos máis de anclar servicios e de facilitar medidas como esta, e por iso apoiaremos esta iniciativa. Gracias. Moitas gracias, señor Torrado. Polo Grupo Popular, ten a palabra a señora Amigo Díaz. Bos días, moitas gracias, presidenta. Señora Vázquez Verao, fala na súa PNL de descuido, desatención e, por suposto, como sempre, a Xunta ten a culpa de todo, do que lle ocurre a montaña de Lugo e en todo o territorio. O resto dos factores non están implicados. Señores da oposición, a Xunta de Galicia e o Goberno do Partido Popular non é alleo a todos os problemas que afectan a Galicia e tamén a montaña lucense. Todos vostedes coñecen que se está traballando na Lei de Impulso Demográfico, xa que todos coñecemos o anteproxecto. E indo ao tema, porque o tempo é o que é, vostede trata moitos asuntos, na comunidade autónoma galega teñense garantizados a presencia dun traballador social en todos os concellos de Galicia e tamén na montaña lucense. No que concerne aos servicios sociales, creo que todos temos que estar de acordo en que todas as administracións teñen que traballar conxuntamente. Os concellos e os alcaldes teñen a obriga de solicitar esos servicios, as diputacións provinciales teñen a responsabilidade de proporcionarles tamén asistencia económica, técnica e xurídica aos concellos especialmente os menos de 20.000 habitantes en a montaña lucense, como se deixou aquí. A maior parte dos concellos teñen menos de 2.000 habitantes, inda que hai algún que ten máis. Pero, bueno, eu, por falar de residencias que vostede falou aquí e puxo como exemplo a Diputación de Lugo, pois mire, detrás deste proxecto das residencias da Diputación de Lugo, o único que hai é mala xestión. Tanto o goberno do PSOE como do Bloque só lles interesaban as residencias para facer política de confrontación. E eso é o que non queremos nós. Destináronse máis de 15 millóns de euros a poñer tres residencias que hai en funcionamiento, 38 plazas en Ribadeo, 13 en Pol e 20 en Trabada, e estes servicios, evidentemente, que nós pensamos que son benvidos, pero falta coordinación e xestión. Nós creemos no traballo coordinado, sempre defendendo a xestión e o sentido común. Non se pode facer política de confrontación como se fixo desde a Diputación de Lugo. O goberno do Partido Popular fala facendo, en silencio, vendo as necesidades da población e traballando con compromiso e constancia. 507 plazas desde 2009, plazas en residencias, 507 usuarios que están en residencias. Miren, o medible non necesita esforzos de interpretación.
Todos escuitamos a conselleira o outro día no pleno, non vou a falar máis deso, decirlle que a Xunta de Galicia ten un mapa de servicios sociales de carácter autonómico, dado que a política do goberno en materia de atención de dependencia ten este carácter. Hai un rexistro único de entidades prestadoras de servicios sociais que todos poden consultar, a calquera localidade de Galicia podese ver aí, tamén as da montaña lucense. En canto que falaba do SAF, volvo mismo, ten que haber coordinación. Hai horas de SAF a disposición sin usar nos concellos da montaña lucense, pero volvo mismo, coordinación. Poñía vostede como exemplo as Nogais. Eu nací nas Nogais, son do rural, dúas casas do maior, unha casa niño, un concello ben xestionado por un alcalde do Partido Popular. Nos concellos de Folgoso do Caurel e Río Torto tamén existen casas niños en funcionamiento. Son recursos gratuitos que pon a Xunta de Galicia, pero volvo a decir, hai que solicitalos. No último concello da Xunta de 11 de novembro deuse a coñecer en 15 concellos que contarán con máis casas niños. Aí temos a Rivas de Sili, Navia de Suarne, Baleira, en Lugo. Volvo a decir, bueno, falaba tamén dos servizos educativos, sei que fala de moito, eu, como sempre falo de sanidade, despois daren unha pincelada, pero por volver aos servizos educativos, decir que están garantidos, a Consellería de Educación ten escolarizado a todo o alumnado dos concellos galegos, donde se dá, ademais do servicio educación, un servicio de transporte e moitos servicios de comedor, e poñolle, pode visitar vostede o comedor de Cervantes, que sabe que eu vivo ali, onde se sirve unha comida excelente, ahora que estamos falando de comidas nos centros escolares. Desde logo, a Consellería planifica, regula e administra o ensino reglado en toda a montaña lucense. E por falar xa de sanidade, porque quédame pouco tempo, desde logo, cúmplense todos os ratios recomendados por os organismos internacionales. Contamos con unhos servicios que nunca houbo na sanidade galega. Outra cousa é esa teima que vostedes teñen desde a oposición en demonizar todo o que fai o Partido Popular. No orzamento do 2020, 7.400 millóns de euros en sanidade, educación e políticas sociales. Eu coñezo perfectamente a montaña lucense, decirlle por decir que falou tamén de Folgoso do Caurel, solo de sanidade, dúas cousas, señora presidenta, dous médicos de familia en Folgoso do Caurel. É verdade que son axuntamentos difíciles, é verdade, pero mire, 377 tics cada médico, dúas enfermeiras, concello de Cervantes, 1.300 habitantes, tres médicos de familia, tres enfermeiras, o servicio de pediatría en Becerreá, onde poden acudir, desde logo, o servicio os servicios sociales, os servicios de educación e os servicios sanitarios, a todos nos gustaría poder melloralos, evidentemente, pero están de sobra comprometidos e a Xunta de Galicia e fai un esforzo tremendo, é un esforzo de un modo transversal e un compromiso absoluto e patente do goberno do Partido Popular de Alberto Núñez. Moitas gracias, señor amigo. Moitas gracias. Remata de debate, señora Vázquez Verao, ten vostede a palabra. Precisamente porque non están de sobre, porque se siguen despoboando estas zonas. Falamos de iniciativas globales porque a iniciativa global tenta ir a buscar unha solución de país a estas zonas de montaña que, como dixen, pois conservan valores que toda a sociedade debería considerar prioritarios. Dende logo, introduciremos este debate no debate sobre a Lei de Impulso Demográfico, cuxo nome, pois, aproveito para decir que non é o máis acaído. E aquí estamos a falar de equilibrio territorial, de dereitos da cidadanía viva onde viva. E dicimos que é unha proposta de país e por iso nós tamén estamos por esa colaboración entre administracións. Cando nós sempre entendimos que a cuestión das residencias da Deputación de Lugo, e por iso nos pareceu interesante o anuncio do presidente na comparecencia, debían ser prestadas de acordo coa Xunta de Galicia, que quen ten as competencias, pero claro, a Xunta tamén ten
que cumplir coas súas responsabilidades, porque é evidente que co nivel de envellecemento que houbo nas comarcas tanto de Lugo como de Ourense, nomeadamente nas de montaña, os recursos non son suficientes e hai concellos que non teñen nin residencia nin centro de día. E en canto a casas niño e casas do maior, pois son recursos privados insuficientes, de poucas prazas, non os estou criticando, pero non van solucionar o problema e tamén teñen pois unha precariedade laboral que recoñecida pola propia Xunta na medida en que aumentou esa prima para as traballadoras das casas niño, porque non chegaban a 1000 euristas, non? En canto a todos os servizos, pois tamén as hai que cubrirlos. Cando falamos de traballo social, non só nos referimos aos servizos sociais comunitarios, senón tamén os de atención primaria. Hai, por exemplo, en Quiroga unha praza de traballo social que non se cubre, que a Xunta di que non se cubre, porque total eso xa o cubre os traballadores sociais municipais, e non é o mismo o traballo social en atención primaria que o dos servizos sociais comunitarios. En estas zonas hai unha problemática de avellentamento social que se precisa abordar tamén dende unha coordinación sociosanitaria. Nos o que pedimos é eso, planificación e mapeo, que tamén é fundamental nas emerxencias, que é un tema que para as zonas de montaña é esencial. Máis fondos, isto é certo, para o servizo na axuda no fogar, pero que tamén precisa, isto vemos todas e todos, unha coordinación cos municipios para que se poida prestar ese servicio. Señora Vázquez de Arau. E tamén o que falaba do debate introducido polo señor Leiceaga no Parlamento con unha resposta delirante ao meu ver do Partido Popular, é unha cuestión esencial, que non ten que ser o mesmo criterio de rateo en canto a sanidade, educación ou servizos sociais para pechar servizos nunha zona de montaña que nunha zona urbana, porque entón estamos pois continuamente condenando a unha cidadanía que ten outros condicionantes a poder acceder a eses servizos. E nos parece nos que establecer un mecanismo que garanta que cando se elimina un servizo teña que haber pois un informe xustificatorio necesario específico, pois é unha blindaxe, igual que nos parecería blindar e recoñecer o valor das zonas de montaña e garantir os dereitos da súa cidadanía, facer unha lei de montaña, isto iba no noso programa electoral, para no valorar precisamente pois o tesouro que son as zonas de montaña e preservar pois os servizos para todas as persoas. Lamentamos que non seña tida en conta esta iniciativa porque non vai só a pedir máis recursos e a pedir da Xunta, senón que vai a propoñer políticas de país que deben implicar a toda a cidadanía, a todas as administracións. Moitas grazas, señora Vázquez Verao. Pasamos á seguinte iniciativa do Grupo Parlamentario Grupo Común da Esquerda, documento 57.468, sobre a elaboración.